A Coruña. Cemiterio de San Amaro. Memoria persoal e memoria colectiva. Igual que Benito Pérez Galdós fixo uns episodios nacionais, a miña tentativa é facer episodios galegos e como somos galegos con maxia. A maxia ven por parte dunha serie de viaxes no tempo. A premisa destas novelas é que na noite de San Xoán se vas á igrexa de San Nicolás e retiras un libro dunha estantería onde todos os libros están rotulados coa palabra Ardentía. Cada libro ten unha data. Se retiras un libro Ardentía cunha data, ábrese un portal no tempo e desátase o Mar de Ardora. Nesta primeira novela tratase da Coruña e ao cólera de 1854. Aquela epidemia que agora moitos dan en comparar co COVID foi moi rápida e moi letal. Eran tan frecuentes as mortes e tal o impacto psicolóxico na poboación que decidiron prohibir que tocaran a morto, porque non paraban, nin de día nin de noite. O ano anterior, 1853, fora o chamado ano da fame. Moita poboación do interior chegara buscando que comer a aquela Coruña próspera. A provincia da Coruña era a terceira máis poboada de toda España, só por detrás de Barcelona e de Valencia. A Coruña desa época chamábanlle a Pequena París e as rúas como a actual Rúa Real, que era a Rúa Acevedo, ou a Rúa San Andrés estaban plagadas de establecementos de persoas italianas, inglesas e francesas. E a xente vestía a última sempre. E se facía vida de cafés, vida que non se facía nin sequera en Madrid todavía. Madrid era a quinta provincia de España. En aquela Coruña entrou dende o mar en 1854 o cólera. A xente salía nos primeiros meses todavía dos teatros e dos cafés e atopaban familias moribundas nas portas. O epidemiólogo da raíña Isabel II, Nicasio Landa, cando rematou a epidemia, cifrou o impacto na poboación da cidade nun 30,8%. Poderían chegar hasta as 10.000 víctimas en 5 meses. Primeiro encheronse os cemiterios dos arredores e despois tocou traer os corpos o de San Amaro. Tiña este gran espacio todavía sen utilizar. Cavaron unha fosa común moi grande e o que fixeron foi enterrar os cadáveres de pé para que ocuparan menos espacio. A heroína da novela, na súa viaxe a 1854, coñecerá a Juana de Vega, a heroína da epidemia do cólera. Ela foi alla da raíña Isabel II, unha niñera, diríamos agora, e tiña moita influencia na raíña. E nesta xestión da epidemia do cólera, escribiu a raíña Isabel II para pedir fondos para construir hospitais de campaña. A igrexa de San Nicolás está onda a Rúa Real, e na Rúa Real atopamos a farmacia máis antiga da Coruña. O señor Villar foi un dos 3 farmacéuticos que doaron medicamentos aos hospitais de campaña para conter o cólera. Pero, como a ciencia daquela aínda non avanzara dabondo, A Virxe dos Dolores, conta a prensa da época, que tras eses 5 meses que a Coruña non sabía que facer para parar tanta morte, xa desesperados decidiron sacala en procesión pola cidade. Foi unha cantidad enorme de xente, o que si se di tamén que as celerías da Coruña esgotaron todas as velas que tiñan. Foi o 22 de outubro de 1854 e ao día seguinte pararon as defuncións. Eso é o que di a prensa da época. a epidemia do cólera de 1854, unha historia pouco coñecida. Pouco coñecida e moi relevante, porque realmente marca o momento en que a cidade da Coruña deixa de vivir de espaldas ao mar para dar cara ao mar, a partir dese momento. A praza de María Pita non existía antes do cólera. Despois levantáronse as vivendas que xa miraban ao mar. E as campás tocaron a vivo.